Esta tarde compareceu o responsábel comarcal do BNG de Lugo Centro acompañado de concelleiras e concelleiros do BNG da comarca de Lugo. O portavoz nacionalista indicou que fronte a estas políticas de recorte que van a paralizar definitivamente a actividade económica e industrial son precisas outras medidas que incentiven aos emprendedores e aos autónomos, que son outro dos colectivos máis atacados polas políticas do goberno do Partido Popular. Pola súa banda, a concelleira do BNG en Friol, María Murujosa, incidiu en que o Goberno Central vende a anunciar unha reforma de réxime local sen ter en conta nin a opinión das comunidades autónomas con competencias como é o caso de Galiza, nin tampouco dos axentes municipais a través das asociacións representativas do municipalismo. Nos vindeiros meses veremos pechar moitos negocios e veremos tamén como se incrementan eses datos de desemprego. E o único responsable desta desfeita será o goberno de Mariano Rajoy. Porque, por un lado, non actúa sobre as causas reais que provocan a asfixia do financiamento dos concellos e, polo outro, pois non garante unha suficiencia de fondos para atender as competencias municipais e as presentes necesidades que os veciños e veciñas van demandando, non? Entonces, o obxectivo que se persegue é reforzar unha estrutura institucional caduca e sen utilidade.